non se pode xogar. Cada pau ten distintos puntos. O micado ten 20. O mandarín ten 10. O bonce ten 5. O samurai ten 3. O uli ten 2. Tiramos os paus, collemos coas mans. Tens que coller un pau e intentar collelo sen mover. E se moves, perdes o turno e pasa por seguinte. E despois, ao final da partida, cando acaben os paus, tedes que sumar os puntos de cada pau e el que tenga máis puntos gana. Este xogo chámase Mikado. Parece que ven de Xapón, pero o único que ven de Xapón é o nome, Mikado. Só se poden xogar 2, 3, 4, 5, 6 xogadores. Mikado significa emperador e a porta. Hai 26 paus, que cada pau vale, o micado vale 20, o mandarín vale 10, o bonce vale 5, o samurai vale 3, o culi vale 2. Ahora vamos a hacer una demostración.